hai 10 anos ou algo máis, pero non me vou arriscar máis, vou dicir 10. Eu movíme nun grupo de xente onde varias persoas entraron a unhas listas dunha ETT para traballar e metíanas nun grupo de WhatsApp. Tiñan un grupo de WhatsApp e a ETT nun momento dicía necesitamos 16 persoas para hoxe ás 10 da noite. E as primeiras que contestaban, as primeiras 16 persoas traballaban esa noite. E a min isto parecíame unha cousa disconforme. A min isto, así, para traducilo a unha imaxe visual, parecíame o terceiro mundo, imaxes que temos visto na televisión onde pasaban con camións tirando comida e a xente o mesmo, pero traducido a un posto de traballo que non é un posto. Se ti queres comer, estate cando pasa o camión. E se claro, a vantaxe é, se non me apetece, e xa fago que non o vin, e xa está. Espero que aquilo este cuberto. E a parte mala é que a máis necesidade, máis disponibilidade de cara a ETT. Todo isto, xa que me quentei, conecto co dos sindicatos, e estos son pensamentos random que non acaban de ter unha conexión, pero eu teños e vou nos decir. Cando chegan os sindicatos contarnos su mierda, eu a veces penso, moi ben, organización sindical, estamos aquí pedindo agora a folga do transporte, a folga do profesorado, a folga do que a ti che dé a gana. Pero hai miles e miles de persoas que tal é como o sistema avanzou con este tipo de cousas, que esta que conto é moi extrema, pero é moi habitual. Non teñen dentro da estructura de poder laboral dentro do sistema, non teñen capacidade organizativa. Porque se ti estás traballando cunha ETT ou varias, o chou, cando te chaman, da hora para do pé para a man, porque é así. Ti non estás no sistema, é todo legal, porque isto das ETTs é así. É unha grande vantaxe para as empresas, que non se engañen, porque non o é. Pero non teñen, están un pouco outsider, non? Están un pouco fora do sistema. Cando estas persoas queren pedir dereitos ou non teñen eses dereitos básicos, teñen uns dereitos, porque isto é legal, pero non teñen unha capacidade de reivindicar algo que lles ofreza unha protección social daqui a un ano, porque non teñen un posto de traballo. Que o conecto con eso da interinidade. Cando ti traballas, eu levo desde 2020, agora unha baixa, agora, sí. Ti, en realidade, non tes nada. Si, estás aí, a ti podenche vender a moto, pero ti non tes nada. Volven outra vez os sindicatos contarche unha película na función pública, un pouco mellor, porque sí que é certo que os sindicatos teñen aquela cousa da interinidade e pídense cousas específicas para o persoal interino, que é necesario. Non digo que non. Pero ti, os sindicatos están na superestructura, están aquí embaixo. E a veces pasan de ser contrapoder, é dicir, estamos na base, mandando para arriba, a funcionar na superestructura. E
as persoas dos sindicatos son as persoas que teñen un traballo estable. Logo, de algunha maneira, o sistema dixo, vos, si, tedes dereito a pedir, vide para aquí. A superestructura absorbiu e absorbe aqueles órganos que son da base e deberían defendela. E aquí, toda esta xente das ETTs, toda esta xente interina, sigue estando fora. E despois, como a persoas compramos discursos da merda, porque eu ás veces quedo espantada, xente que lle chama meritocracia a... había un posto, como o camión que pasa tirando comida, había un posto que a empresa sí que ten que consolidar e tocouche, ou apañáchelo, estabas máis cerca do camión, ou aguantaches máis merda dentro do sistema e tocouche a ti. E agora ves ya a xente, absorbes, non? Empápaste dun discurso que a túa meritocracia. A meritocracia é unha falacia. Eu, ás veces, quedo pampa. Persoas que che contan a súa meritocracia, que estou pensando persoas, non? Concretas, que me teñen contado que sacaron a oposición porque tiñan 2 anos de paro e decidiron, en vez de buscar traballo, estudar. Claro, vouche aplaudir, porque todo o mundo sabe que a prestación por desemprego inventouse para que ti quedes rascando a colloada na túa casa estudando. Non, é que eu contribuín. Bueno, podemos falar amplamente de que o sistema contributivo de España non é acumulativo para ti, senón que ti contribúes hoxe para as persoas que o precisan. Pero ti colleches a túa prestación por desemprego, preparache a oposición, eu agora vouche aplaudir. Contra persoas que non se poideron permitir isto, cando falamos de mulleres, pois non che falo de mulleres que estaban criando, moitas cousas, porque claro, aquí hai tamén, xa, como a muller, podo falar da outra versión. Cantas mulleres renuncian á maternidade por estar pendentes dunha ETT. Ou porque a meritocracia. A meritocracia dentro do sistema laboral, que non permite que te desenvolvas humanamente ao tempo que te desenvolves profesionalmente. Pero este sería outro tema. E xa que me embarro, pois, vou soltando este tipo de cousas. O tema da meritocracia, a min en Galicia faime moita gracia, porque está La Gallegidá, hai memorias dun neno labrego, que é de conciencia de clase. A conciencia de clase é que ti te fajas consciente dos teus privilexios e desde eles fales da sociedade vendo as dificultades. Digo eu que estou aquí falando desde os meus privilexios que me permiten falar incluso de situacións que eu nin vivín, nin estou vivindo, e que se sigo falando así, pois se cadra acabo vivindo ou piores.